Que tal, como están benvidos Caritas Interparroquial entregou esta maña os diplomas das súas accións formativas do 2015 unhas actividades grazas ás cales 91 persoas puderon formarse e acceder así en mellores condicións ao mercado laboral. 17 dos participantes conseguiron un contrato de traballo. Unha das liñas principais de acción de Cáritas Interparroquial na súa loita contra a pobreza e o emprego. E por iso que levan anos poñendo en marcha accións formativas para que as persoas de difícil inserción laboral acaden un posto de traballo. Oxe entregaronse os diplomas dos seis ciclos celebrados ao longo de 2015. Caritas Interparroquial ofrece cursos de camareira de hotel, repoñedor ou dependente de supermercado, do que se beneficiaron 91 persoas das que 17 conseguiron asinar un contrato laboral. A isto hai que sumar a bolsa de emprego da entidade, que xestionou máis de 150 ofertas de emprego. O que máis saladas das accións formativas, nos temos unha bolsa de emprego que este ano 2015 xestionou directamente 154 ofertas de emprego, con 112 insercións laborais desas ofertas de emprego que sumadas as daza sete das dos cursos darían un total de 119 insercións e tamén, que eu creo que é un dato moi relevante, que este ano 2015 traballamos con 1.500 personas Varias das accións formativas levadas a cabo o ano pasado contaron ca colaboración da Xunta. O novo director xeral de Inclusión Social, Arturo Parrado, amosou o compromiso do goberno galego con Caritas. O compromiso da, desta Dirección Xeral de Inclusión de traballar conxuntamente casas, casas actividades con Caritas e, por suposto, cas administracións concha. Creo que temos que ir todos da man. Mm? entidades, administracións eh, xuntas para en, entre todos de forma coordinada, como ten que ser, conseguir o máis importante nestes casos. Estamos falando de inclusión, antes dicía Miguel, coincido perfectamente con él, e a verdadeira inclusión é cando conseguimos esa integración sociolaboral das, das persoas. En canto ao perfil dos participantes, a metade son estranxeiros, a maioría mulleres e a media de idade está entre os 35 e 45 anos. E dende o PSOE mostranse moi críticos pola xestión de Compostela Aberta no que ten que ver coas fochancas que hai na cidade. Paco Reyes, o seu voceiro, lamenta que non se puxera en marcha algún plan de arranxo dos viais que están máis afectados e ademais lembralle o goberno local que os plans de mantemento xa son algo que se ven facendo dende hai anos. O plan de choque anunciado polo goberno para arranxar as fochancas máis perigosas chega tarde. Así o creo o voceiro socialista que quixo lembrarlle ao o executivo de Compostela Aberta que os buracos que inundan a cidade non son de onte. Plan de choque que nos, dentro do Partido Socialista, entendemos que tenían que haberlo feito a partires do 1 de xullo do ano pasado, Decir, a partires da toma de posesión. Tamén quero lembrar, en este caso, o goberno de Compostela Aberta, que as fochancas o que necesitan non é que lles midan o diámetro e a profundidade dos baches, é, das fochancas, non é iso o necesario. Vale? O necesario é que os arreglen, é, que os arranxen. En canto aos contratos de mantemento orzamentados nas contas de 2016, Paco Reyes critica que falen de algo novidoso cando no Concello levan funcionando mesmo 20 anos. Tampouco as partidas orzamentadas para este fin, din os socialistas, son tan altas como a digno goberno. Non son ninguna novedade. Ninguna. Mai. Salvo probablemente as cuantías... Non son ninguna novedade. Entendo que as cuantías, ademais, por nos primeiros números que fixen, son inferiores ás cuantías dos orzamentos de 2010 do goberno progresista de Sánchez Bugallo. Pero digo que non son novedade porque o contrato de mantemento no ámbito rural xa o tiñamos. O contrato de mantemento no ámbito urbán xa o tiñamos. Reyes aproveitou a rolda de prensa para criticar que non tiberan resposta da xunta a súa petición de visitar as instalacións do 112 e do 061 na estrada, unha petición que dixo realizaron hai 4 meses. O voceiro socialista preguntase que teñen que ocultar para non permitir os socialistas coñecer o novo edificio. Mais cousas a valedora do povo ven de admitir a trámite unha queixa da AMPA do Colexo de Vite que demanda máis persoal para atender a alumnos con necesidades especiais tratase dunha demanda da que se levan facendo ecos paisenais do Colexo Público de Educación Infantil e Primaria de Vite dende principios deste curso. De feito, chegaron a paralizar as clases e a manifestarse con concentracións ás portas do centro. A AMPA, apoiada pola dirección e o profesorado, piden máis persoal docente específico e coidadoras para mellorar a atención dos oito nenos e nenas con necesidades especiais que están matriculados neste colexo. E hoxe no Palacio de Congresos reuníronse empresarios e expertos para debater sobre o futuro da economía galega. Neste segundo encontro de directivos, cen consellos para 2016, o presidente da Xunta apelou á estabilidade, á confianza e á planificación. Dixo Alberto Núñez Feijó que niso se basea o plan estratégico para Galicia 2015-2020. O presidente da Xunta foi o encargado esta mañá de iniciar as ponencias no segundo encontro de directivos 100 Consellos Pro 2016, celebrado no Palacio de Congresos, e que reuniu a empresarios e expertos de primeiro nivel para reflexionar sobre o futuro da economía galega. Alberto Núñez Feijó sinalou como factores fundamentais pro crecemento de Galicia a estabilidade, a confianza e a planificación, e que, segundo explicou, para que exista prosperidade económica, os distintos axentes, emprendedores, consumidores e traballadores, teñen que confiar no sistema. Con esta vocación, o goberno plantexou un documento, primeiro a sociedade civil, onde participaron máis de 200 expertos, de distintas institucións, de distintas ramas da economía. E agora que temos ese diagnóstico de situación e unha proposta, pois o vamos, xa se foi trasladado ao Parlamento e agora toca concretar as prioridades de Galicia nesta parte de segunda década do século XXI. Que queremos? O que todos, aí supoño que coincidiremos, Unha Galicia con máis oportunidades, é dicir, unha Galicia con máis emprego. Para que a Galicia teña máis emprego, ten que ser unha Galicia máis productiva. Para ter unha maior producción, temos que ter unha cohesión social e unha cohesión territorial. É dicir, temos que ter un proxecto de Galicia. O Consello Superior de Investigacións Científicas ven de presentar o seu informe relativo ao 2014 na súa delegación de Galicia entidade. Pasou unha forte crise que se deixou notar sobre todo no descenso dos recursos humanos e na captación de recursos externos o CSIC, o Consello Superior de Investigacións Científicas e a institución pública adicada á investigación máis importante en España e a cuarta en Europa. O seu principal obxectivo é desenvolver e promover investigacións que axuden o progreso científico e tecnolóxico, e por iso conta con varios centros repartidos por toda España. Esta mañana a delegación galega dábase conta da memoria do CSIC no ano 2014, que inclúe as actividades máis sobranceiras que o organismo desenvolveu en Galicia e compara os datos con anos anteriores. Non obstante, o coordinador institucional do CSIC en Galicia advertía que os datos deste informe vense contaminados polos sucesivos recortes presupostarios sufridos nos últimos anos. Os indicadores máis negativos, dixo, son os que se refiren aos recursos humanos e a captación de recursos externos. O máis sustancial quizás sea o capítulo recursos humanos, eh? en donde El, el descenso se ha mantenido en a lo largo de estos últimos años, de manera que en este momento, en el año 2014 en concreto, eh, trabajaron en el Consejo 357 personas. Eh, eh, es verdad que hay un descenso que se mantiene, continuado en estos últimos años, eh, partiendo pues de esa cifra quizá récord que, fuera, que superaba el medio millar de personas hace... me parece recordar que dos ou tres anos. ¿no? Pola súa parte, o vicepresidente de Organización e Relacións Institucionais do CESIC apuntaba que, a pesar da crise, lograron equilibrar as contas nos últimos anos. Ademais, anunciaba que están a negociar o contrato programa o que lles permitirá estabilidade presupostaria durante 4 ou 5 anos. O contrato programa é unha das condiciones que exige a lei de agencias para as agencias el Consejo es agencia desde el año 2007, pero nunca ha tenido el contrato de programa. El equipo anterior del Consejo lo negoció en varias ocasiones, le dieron todas las conformidades en el último momento no se lo aprobaron. Nosotros hemos retomado la situación e eso lo que nos permitiría es tener una estabilidad presupuestaria e de personal de oferta de empleo público durante un período de 4 ou 5 anos durante el período para el cual se firme el contrato de gestión. Segundo, se si que estes problemas non afectaron os resultados da producción científica as expectativas son de mellora. De feito, o Conselleiro de Economía e Industria anunciou que se reabrirán as convocatorias públicas o conxunto dos axentes, incluindo así os investigadores do CSIC, que ata o momento non podían competir nelas. En a tarde de onte entregaronse os premios literarios San Clemente que, como xa lles contamos estes días, outorga un xurado moi especial. Trátase de alumnos de bacharelato. Está organizado este galardón polo Instituto Rosalía de Castro. Os premiados deste ano en lingua galega, castelá e estranxeira, foron Pedro Feijó, Javier Cercas e Colm Toibin. Foron centos de persoas as que se reuniron onte no Instituto Rosalía de Castro, con motivo da 21 edición dos Premios Literarios Arcebispo San Clemente. Estes galardóns contan dende sempre cun xurado moi especial, os estudantes de bacharelato do propio instituto e doutros catro máis de Galicia pero esta nova edición apostou por incrementar a participación dos máis novos e por iso, a parte dos estudantes galegos, participaron tamén outros mozos de colexios de Inglaterra, Francia, Alemanha e Portugal. Todos eles foron os encargados de elixir a mellor novela do ano en lingua castelá, galega e estranxeira. Os tres afortunados foron os escritores Pedro Feijó, Javier Cercas e Colm Toibin, que onte recollían os premios entre aplausos no Auditorio do Instituto. O acto tamén acudiu o Conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, que resaltou a importancia da lectura para a formación dos mozos. A Real Filarmonía celebra neste 2016 o seu vixésimo aniversario e vai ser a protagonista da Xenda Cultural de Febreiro. Esta mañá coñecemos as citas máis salientables deste mes nunha programación que arranca mañá cun concerto da banda La Moda. Maña mesmo no principal arranca a programación cultural do mes de febreiro ca banda burgalesa La Moda, que presenta o seu novo álbum La Primavera del Invierno. Pero sen dúbida a gran protagonista da xenda deste mes será a Real Filarmonía. A orquestra celebrará o seu 20 aniversario cun concerto especial dirixido polo seu primeiro director, Helmut Rillin. Xa sabedes que estamos a conmemorar o 20 aniversario da orquesta e un dos momentos máis importantes da celebración será o concerto que ofrecerá no auditorio o 29 de febreiro baixo a batuta de Helmut Rilling, o que fora o primeiro director titular da Real Filarmonía de Galiza entre 1996 e o ano 2000. Estamos moi ilusionados co regreso do mestre Rilling e creemos que será unha oportunidade única para coñecer o bo facer do director alemán ao que tanto lle debe a nosa orquesta Este concerto terá lugar no Auditorio de Galicia o 29 de febreiro. Antes o 18 celebrarase o 400 aniversario da morte de William Shakespeare co Hamlet narrado por Luis Tosar. Tamén celebrará o 400 aniversario da morte de Miguel de Cervantes a banda municipal de música o día 12. En canto ás citas teatrais, Teatro do Noroeste trae Palabras malditas de Eduardo Alonso os días 26, 27 e 28 de febreiro no principal. As entradas para todos os eventos do mes xa están a venda na billeteira do teatro e nas canles digitais habituais. Momento para coñecer como teremos o tempo nos vindeiros días a información recollémola de Meteo Galicia. Mañá a xoves espertaremos novamente con ceos despexados, ainda que haberá neboas illadas no interior durante a mañá. As temperaturas mínimas van descender e as máximas ascenderán, O vento soprará frouxo de componente leste, pasando a sur pola noite. O benres o tempo comezará a empeorar. Agardamos nubes altas pola mañá e parte da tarde, e logo xa a cara a noite registraránse nubes baixas e precipitacións de madrugada. As temperaturas mínimas van subir e as máximas manteránse en valores moi suaves. O sábado unha fronte atravesará a comunidade, deixando ceos anubados e precipitacións que se xeralizarán ao longo da tarde. As temperaturas mínimas serán suaves e as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos soprarán moderados do sudoeste. Maña xoves en Compostela teremos unha xornada marcada por ceos despexados. As temperaturas mínimas descenderán e as máximas aumentarán. O vento soprará feble do sueste. O benres amenceremos con ceos anubados que serán constantes ao longo de todo o día. As temperaturas descenderán lixeiramente e o vento soprará moderado do sudoeste. Xa o sábado virán as precipitacións, que serán persistentes ao longo da xornada. As temperaturas van a ascender lixeiramente e o vento soprará moderado do sudoeste. Con isto rematamos o repaso deste mércores. Volvemos a continuación con Preguntoiro para falar de deportes. Falaremos da situación